Feliz aniversario, señor. Na illa de Soudor, o revisor revoludo está moi orgulloso das súas locomotoras. Gústalle que sexan puntuais, que fumeguen con garbo e que se axuden sempre entre elas para ser útiles de verdade. Unha mañá chegou Thomas ao peirao de Brendan. Bos días, Salty. Bos días, Edward. Mi madriña, compañeiro, tes as fazulas máis coloradas que a miña pintura. Ben, non sei. É que levo toda a mañá puxando e tirando de vagóns moi pesados. E aínda teño choio a barrer. De súpeto, apareceu o revisor revoludo no peirao a bordo de Winston. Parou xusto a carón de Thomas. Bos días, señor. Bos días, Thomas. Hoxe é o meu aniversario e vou ir de compras con Lady Hutt e a viúva Hutt. Feliz aniversario, señor. Grazas, Thomas. Faríasme o favor de levar hoxe a Winston contigo. Winston é novo en Soudor. É importante que vexa como se fai nesta illa para ser útil de verdade. A Thomas non lle cabía o sorriso nos topes. Naturalmente, señor. Agora mesmo, señor. E despois reunidevos comigo aquí na hora do té. Por todas as caldeiras candentes. Acabo de lembrar agora mesmiño o que me contou Edward sobre unha sorpresa de aniversario para o revisor revoludo, cando aínda era un mozo recén chegado. Thomas soprou de ledicia. Cóntanolo, Salty. Salty sorriu. Pois veredes. O caso sucedeu hai moito tempo, compañeiros. Pouco despois da chegada do revisor revoludo a Soudor. Todos os anos, no seu aniversario, o revisor revoludo e Edward visitaban todas as estacións de ferrocarril e compartían un anaco de torta de aniversario cos pasaxeiros, sempre montado na súa carruaxe preferida, a carruaxe máis bella de Soudor, máis bella incluso que a Edward. Moito lle prestaba viaxar naquela carruaxe. Acórdome do seu sorriso. Iluminaba o ceo con el. Thomas e Winston escoitaban atentos, ata Cranky deixou de rinchar. Quedaron todos coa boca aberta. Ai, éche unha mágoa. Hai che ben anos que non se sabe nada desa carruaxe. En fin, teño moito choio, e vos tamén. Thomas bombeou os pistóns. Veña, Winston, hai que apurar. Temos moito choio. Por suposto, Thomas. Cando ti queiras, imos. Pero Winston non estaba pensando no choio. Estaba pensando no revisor revoludo e no seu aniversario. Thomas entrou fumegando na estación de Maron. Rápido, por favor. Temos moito que facer. Veña, Winston. Temos que ir correndo á granxa do granxeiro Trotter coas mazás para os porcos. Pero Winston non respondeu, porque Winston non estaba ali. Winston! Winston! Onde estás? Andaba buscando unha cousa. Ai, sí, pois buscar cousas non é unha actividade útil. Veña, bule, non podemos perder tempo. Winston quixo dicir algo máis, pero a Thomas non lle interesaba o que intentaba facer Winston. Thomas tiña moito choio. Thomas chegou á granxa do granxeiro Trotter. Velaquí ten as mazás, granxeiro Trotter. Grazas, Thomas. Fuxes puntual. E tamén moi útil. Iso alegrou moito a Thomas.